¿Saber a que no es la primera vez que yo falo de centro de investigación sagrada de Babelón? Non quero ser pesado. Pero nos decimos, e levamos dicindo moito tempo, que sen investigación, sen innovación e sen conhecemento, sen a transferencia de conhecemento, non hai futuro no medio rural. E decimos hoxe que sen o Centro de Investigación Agraria de Mabegondo é imposible un sistema de investigación agraria en Galicia a corto e a medio plazo. Por que se empeñan coas súas políticas en acabar coa súa viabilidade? Como xa explicaron os compañeiros, vostedes están reducindo o persoal hasta extremos de inviabilizar a súa participación en proxectos de investigación, están excluindo para este ano os programas conveniados co Estado de investigación, están reducindo os recursos e teñen incluso un personal, su director, en este caso, que traballa, que foi un día por allí, de todo o tempo que leva, e se dedica a boicotear actividades deste centro. Como pensa vostede reconvertir a gandeiría láctea deste país dependente de insumos e que pase a ser unha gandeiría máis hostil dependente da súa propia fabricación de pensos e de forraxes? Como pensa facelo sen un sistema público de investigación, señora conselleira? Como se pretende que se incorporen con éxito mozas e mozas a actividade agraria sen investigación e asesoramento? Por que non se reúnen cos traballadores e traballadoras deste centro? ¿Qué pretende o Partido Popular con estas medidas que desmantelan o sistema de investigación, asesoramento e extensión agraria? ¿Cal é o seu plan para o futuro do medio rural? Mire, na PAC, que se vai aprobar para o período 2014-2020, que esta tarde se debe estar aprobando xa en Europa, vase triplicar previsiblemente os recursos para I+D no eido agroalimentario e a seguridade alimentaria. Para ter acceso a estes fondos, señora conselleira, así como os programas da Xencia Galera de Innovación, será imprescindible que o INGACAL realice canto antes o seu plan estratégico, pendente desde hai 2 anos. Que pasa con este plan estratégico, señora conselleira? O regulamento relativo á axuda ao desenvolvemento rural a través do FEADER para o período 2014-2020 identifica claramente como primeira prioridade na Unión Europea o fomentar a transferencia de conhecemento e as innovacións no sector agrícola, no sector silvícola e nas zonas rurais, artigo 5.1 de regulamento. Para eles son fundamentais contar coas persoas e co centro, que é o Centro de Investigacións Agrarias de Mabegondo. Que pretende con o desmantelamento da extensión agraria de investigación agraria, señora conselleira? Que pretenden vostedes? Teñen algún plan de futuro para este país e para o seu rural?